O PSOE de Rianxo recolle de novo o malestar da veciñanza debido á falla de médicos no centro de saúde da localidade. Consideran necesario que a Xunta dote do persoal necesario ao centro para evitar así as demoras na atención das consultas, en moitos casos de máis de 2 horas. A situación que se está dando é que hai un sistema rotativo onde hai 5 médicos de mañán e 3 de tarde, pero as baixas non se cubren e moitas veces a circunstancia que de tarde só hai un médico que xa ten un cupo de atención grande e aparte ten que facer as atencións domiciliarias, co cual moitas veces queda o centro sin atención e supón un agravio grande para os veciños, como ven que as súas citas se demora 2 horas. Recentemente veñen de presentar unha iniciativa a través do seu grupo parlamentario reclamándolle á Xunta a reapertura do consultorio de Taragoña, unha medida que para eles podería solucionar en parte a situación actual que padece o Centro de Saúde de Rianxo. E desde esta agrupación local do Partido Socialista xa estamos traballando a nivel parlamentario coa presentación de iniciativas. Recientemente, o día 15 de decembro, a través da nosa parlamentaria, presentamos unha iniciativa para intentar que a Xunta volva a reabrir o consultorio de Taragoña. Unha medida que entendemos que é favorable, xa que descomprime un pouquinho a presión que hai no Centro de Salud de Rianxo e solventaría ese problema na xestión dos cupos. Esta tarde noite estaba prevista unha concentración diante do Centro de Saúde, convocada por Rianxo en Común. Lonxe de entrar en polémicas, dende o Partido Socialista entenden que habería que buscar unha postura de unidade de todos os grupos con representación municipal, da man da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza, para facer así máis forza ante a administración con competencias nesta materia, que neste caso é a Xunta. Sí, manifestarse sempre está moi ben, e sobre todo cando hai unha situación como a que vemos agora. O que sí que entendemos que debemos de ir de forma conxunta é unha situación que afecta a toda a veciñanza e non se poden usar situacións partidistas. Xa manifestamos en outubro ou en novembro de 2022 cando fomos detrás da plataforma SOS Sanidade Pública e entendemos que ese é o cauce correcto. Ten que haber unha concentración, por suposto, pero ten que haber tamén unha unidade política que manifeste que a nivel político estamos xunto á veciñanza e que os problemas dos veciños nós tamén temos que manifestar esa unión e, sobre todo, de forma coordinada.